Bueno, bo día. Vamos a comezar a sesión do pleno extraordinario convocado para hoxe, que ten 4 puntos na orde do día, que abrimos a sesión, empezamos polo primeiro, que é a aprobación de actas das sesións anteriores, sesión extraordinaria do 1 de decembro de 2025, sesión ordinaria do 18 de decembro de 2025 e sesión extraordinaria do 14 de xaneiro de 2026. Alguna observación? Aquí houve un erro nesta, mira, que aparece Ángela Bella Lorenzo. Cala, na do 14 de xaneiro? Sí. Bueno, pois entón correxímola. Pero este xa se foi fai un ano. Quen nos rescatou? Debeuse coller dunha anterior. Vale. Esta foi do 14 de xaneiro. Vale, pois entón esa cambiámola, daquela non podemos aprobar. Deixámola sin aprobar, non? Bueno, probarías igual sería quitar. Bueno, corregila. Se vos parece ben, aprobámola e correximos despois que se corrixa, que vos pasen copia da corrección, vale? Bueno, entón apróbase as actas. Perdón, votos a favor? Veña, aprobado por unanimidade, entón. Vale, pasamos ao punto seguinte. Solicitude de subvención á Deputación Provincial da Coruña para o Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSMAS 2026. Logo de ver a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POSMAS 2026, publicada no Boletín Oficial da Provincia o 2 de decembro de 2025, logo de ver a circular sobre a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POSMAS 2026, considerando que este Concello pode ser beneficiario da mesma, en base ao anterior, esta alcaldía propón ao Pleno Municipal previo ditame pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais a adopción dos seguintes acordos. Bueno, outro día xa tuvemos a Comisión Informativa, onde se ditaminou por maioría, e hoxe o primeiro acordo sería participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POSMAS 2026, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2026 e con cargo á achega provincial 2025. Por lo tanto, se cubriron unhas tabas que figuran aquí. Financiamento de gastos correntes que se deben no exercicio 2026 e sería, aquí se aplicaría a achega provincial 2026 para financiamento de gastos correntes que serían 264.577,40 e a achega provincial 2025 aplicada ao financiamento de gastos correntes 280.612,39 que fan un total de 545.189,79. Bueno, aparece tamén deslosada logo na táboa do apartado C, que é o resumen, que ven sendo as mesmas cuantías, e logo no apartado 2 sería aprobar o plan complementario do ano 2026 no que se inclúen os investimentos financeiramente sostibles que a continuación se indican e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. A obra que se mete no plan complementario é a de Rede de Saneamento e EVAR en Bollo, Miño, 151.621,54. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. 4. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POS 2026, base se houbera procedentes dos propios recursos presupuestarios ordinarios do Concello ou de ingresos procedentes de operacións de crédito con entidades financeiras. Quinto, solicitar a Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Sétimo, autorizarse á Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Octava e última, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente.
Bueno, outro día tuvemos a comisión informativa onde falamos precisamente deste asunto e explicamos un pouco o contido, sobre todo da obra, que eu creo que xa quedou claro que é unha obra de abastecemento e saneamento, de saneamento concretamente, dunha estación depuradora, de bombeo, perdón, que é un EBAR, que se vai a facer ali en Bollo. Isto ainda leva os seus trámites, como está metido no proxecto, no plan como complementario, vai a tardar un tempo, e logo, como é probable que este ano, como en anos anteriores, haxa pos adicionales, nesas cantidades de pos adicionales, xa esta obra quitámola daqui e pasámola ao pos adicional, e desa maneira xa se podría tramitar a súa contratación, execución e demais. Non sei se queredes algunha aclaración. Bueno, entón votamos. Votos a favor? Entón apróbase por unanimidade. Bueno, pasamos ao seguinte punto. Terceiro punto, que é a solicitude de subvención á Deputación Provincial da Coruña para o Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSMAS Adicional 3-2026. Leo a proposta. Logo de ver a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSMAS 2026, publicado no Boletín Oficial da Provincia o 2 de decembro de 2025, logo de ver a circular sobre a elaboración do POS adicional 3/2026 para a reducción da débeda de 76 concellos coa Deputación pola utilización de préstamo provincial nos plans 2015 a 2023 e para o gasto corrente de 17 concellos sen esta débeda. Considerando que este concello pode ser beneficiario da mesma, en base ao anterior, esta alcaldía propón ao Pleno Municipal, previo ditame pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, POSMAS adicional 3/2026 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada ao obxecto que se indica a continuación. Sería a achega provincial aplicada ao financiamento de gastos corrientes por un importe total de 62.857,41. Segundo, autorícese a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Terceiro, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Bueno, outro día o comentamos na comisión tamén, creo que foi o luns, de que isto, bueno, é unha solución, explicou moi ben a interventora outro día, que é reducir unha parte da débeda que tiñamos coa Diputación, que ven xa de fai moitos anos, entón a parte resultante aplica a gastos correntes. Non sei se queredes máis detalle ou... Bueno, entón, votamos. Votos a favor? Entón, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto cuarto do orde do día, que sería delegar na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia as competencias relativas á convocatoria de desenvolvementos, procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías do Corpo de Policía Local e ás prazas de auxiliares de policía e sinatura do correspondente convenio. Logo de ver que o artigo 25 da Lei 7/85 establece como competencia propia dos municipios nos termos da legislación do Estado das Comunidades Autónomas, entre outras materias as relativas á Policía Local, Protección Civil, Prevención e Extinción de Incendios. Logo de ver a Lei 4/2007 de Coordinación de Policías Locais, que establece no seu artigo 32.7 que a Xunta de Galicia poderá asumir a convocatoria das prazas vacantes e, de ser o caso, a formación e o período de prácticas naqueles concellos que así o acorden mediante os oportunos convenios de colaboración. Logo de ver que o artigo 2.2 do decreto 115/2017 establece que a cooperación da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia cos concellos mediante a asunción da convocatoria das prazas vacantes dos seus corpos de policía local, incluídas, de ser o caso, as de auxiliares de policía local ou dos postos de vixiantes municipais.
Logo de ver que o acordo de delegación de competencias deberá adoptarse por maioría absoluta do Pleno da Corporación de conformidade co establecido no artigo 22p en relación co 47.2h da Lei 7/85. Esta alcaldía propón ao Pleno Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, delegar na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia as competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías do seu corpo de policía local e ás prazas de auxiliares de policía durante o tempo de vixencia do convenio, tipo para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia as competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos citados procedimentos. Segundo, facultar ao alcalde presidente para a asinatura do convenio tipo para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia as competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para o acceso ás diferentes categorías do Corpo de Policía Local e ás prazas de auxiliares da Policía Local. Bueno, isto tamén o comentamos o outro día, o luns. Aquí o que se ven é en firmar un convenio ca Administración Xeral da Comunidade Autónoma para que eles se encarguen de facer a selección de policías, en este caso, de policías auxiliares. Este non é a primeira vez que o firmamos, xa se firmou en anos atrás, e logo, en canto convoquemos as plazas de auxiliares no verán, pois xa eles se van a encargar de facer todo o proceso de selección e demais. Entón, bueno, este é un convenio tipo que é reiterativo de outros anos. Non sei se queredes comentar algo ou aclarar algo. Bueno, pois entón votamos. Votos a favor? Pois entón tamén se aproba por unanimidade. Vale, pois entón rematamos o pleno e pechamos a sesión.